Ata 25 xogos imos darnos recuncho gamer e un pode ser para ti. Que hai que facer dúas cousas. Unha, encher o saco dos xogos que podes levar suscribíndote ao noso canal de YouTube. Cantas máis suscripcións teñamos, pois máis xogos entrarán no premios. E segundo, deixarnos un comentario en Twitter, en Instagram ou neste vídeo de YouTube, se está no YouTube, para participar dicindo cal destes 25 xogos vos gustaría xogar. Tedes o resto de detalles na publicación de Twitter e Instagram e na descripción do vídeo de YouTube que teredes as bases. Xogazos como Resident Evil 4 Remake, Doom Eternal ou Death Stranding Director's Cut, Life is Strange o 2, toda a triloxía do Mass Effect, indies chulísimos como Spiritfarer ou Backbone. Se sodes máis de xogos en plan película interactiva, hai dous do equipo de Dark Pictures, tendo o máis recente, o de Quarry, que a noviño, que ainda nin gatea nin nada. Así que pasa pola nosa publicación do Twitter, do Instagram, para saber como facerte con eles. Isto é un win-win para todos. Nos chegamos ás 1000 suscripcións, que nos fai moito ben, e 25 de vos podes levar xoguiños aí bonitos. Ben, para a xente do YouTube, imos comentar un pouco as bases con máis calma e tamén os xogos que imos ter aquí neste apalpador tardío, como que irades chamarlle. Tardío, pero non moito, ata as 4 da tarde do 5 de xaneiro, así que antes de que cheguen os... Se chegamos a 900 suscripcións antes das 4 da tarde do 5 de xaneiro, cae seguro o Death Stranding, a versión Director's Cut. Xa sabedes, este xogo protagonizado por Norman Reedus, un dos protagonistas de The Walking Dead, e dirixido por Hideo Kojima, que é particular nas súas cousas, pero desde logo estamos falando dunha experiencia única, esta vez un pouco máis polo terreo do Walking Simulator, por lo que teño entendido. Todo isto nunha ambientación de ciencia ficción bastante interesante e que conforma pois o primeiro xogo que daremos se chegamos a esa barreira dos 900. Se chegamos aos 950 ou máis, ademais do Death Stranding, sumámoslle o Fallout 76, un dos xogos clásicos de Bethesda desta serie, digamos, de distópica. Teríamos tamén un destes xogos de películas interactiva da colección de Dark Pictures, que sería o House of Ashes, foi o último deles. Neste caso está ambientado, se non lembro mal, no Exipto. Pois neste caso un xogo tamén para que non quera igual uns controles máis axustados, un desafío tan intenso, pois unha cousa máis relaxada para disfrutar unha historia, neste caso con tintes de terror, tedela con este House of Ashes, que tamén o daremos con 950 suscriptores ou máis. E despois no terreo do indie temos un dos máis aclamados dos últimos anos, que é o Spiritfarer, neste caso na súa Farewell Edition, xa que a edición completiña xa con todos os extras e demais. Neste caso, pois eso, un indie que xa... un indie con un apartado gráfico moi chulo e que ten unha temática sobre a despedida das vidas, e tamén creo que hai bastante relación co mar e demais, así que, bueno, un indie bastante interesante tamén. E se chegamos a 1000, que é o obxectivo ben, aí van caer 20 xogos máis. E por citar repetindo, teríamos o Aliens Fireteam Elite, que é un xogo de disparos inspirados no mundo de Alien, sobre todo na triloxía original. Temos un dos xogos da triloxía de Arkham de Batman, ou sería o Batman Arkham Knight. Tamén outro indie interesante en estilo aventura gráfica, un pouco cine noir, que é o Backbone. Logo temos tamén o Brothers A Tale of Two Sons, que é un xogo tamén de multixogador cooperativo. Temos un dos mellores shooters dos últimos anos en primeira persoa, que é o Doom Eternal. Xa sabes que o Doom volveu en 2016 con bastante bo éxito. Este Doom Eternal pois é unha secuela das de libro que mellora todo o que propuxo esta revisión que chegara no 2016. Así que tamén moi recomendable. Un pouco que lle pasaba creo que con Alien, sobre Alien, que este é como máis acelerado, todo máis acción, máis. Se tiñamos o Fallout 76, imos ter tamén o Fallout 1, o original, tamén por se queredes ir en orde cas cousas, que eso sempre está ben. Imos ter o Jurassic World Evolution 2, xogo de estrategia, de xestión de recursos, hai con dinosauros e demais. Neste caso o 2 bastante mellor que un a nivel de inmersión, coas personaxes e actores aparecendo das películas, pois participando máis un pouco na trama desta nosa xestión. Así que, bueno, pois un xénero que se vos acaba tocando pois aí tedes iso. Con xogos de velocidade así máis desenfadados temos o Hot Wheels Unleashed, no que imos con estes clásicos coches en miniatura de xoguete por diversos circuitos, tamén co selo desta marca de Hot Wheels. E seguimos con xoguetes, neste caso cos de Lego, que temos aquí o Harry Potter dos anos 1 ao 4, digamos un recopilatorio a estilo dos que fan estes xogos de Lego, seguramente coñecedes. Neste caso, pois ambientado entre os 4 primeiros libros de Harry Potter. Dirá máis ben das películas, eu creo que tamén onde se inspira máis no contido que saen nas películas. Neste caso, como sempre, un xogo moi familiar, moi amigable, que é entretido e lixeiro de xogar e normalmente moi recomendado para a xente que coñece a franquía.
Outro dos xogos tope que está aquí neste lote, eu creo que é o Life is Strange 2, ademais a Complete Edition, unha serie de aventuras gráficas na que entra algunha cousa paranormal, algún poder por aí que nos deixa investigar máis. Neste caso, ainda que sexa 2, non require ter xogado un porque son historias independientes, igual que logo temos unha terceira parte que non depende de ninguna das dúas anteriores. Temos tamén The Long Dark, xogo de supervivencia que xa nos ten falado aí lá no podcast tamén da Bondo. Entón, nada, pois é un xogo en primeira persoa e co espírito ou co idea principalmente na supervivencia, sobre todo moita neve e pouco para comer. Tamén está o Mafia Definitive Edition, un remaster, non sei se é remaster ou remake, isto aclararemoslo igual pronto aquí no recuncho. Pois tamén de Mafia un pouco eses GTA, pero levados á época da Mafia, aí comezos do século 20. E a Legendary Edition do Mass Effect, que inclúe o Mass Effect 1, o 2 ou 3, a triloxía inteira, e tamén os DLCs, así que se non os probachedes, pois esta pode ser unha oportunidade moi boa para probar na versión pois xa definitiva para disfrutarlo todo aí a correr. E despois xa entendedes todas estas cousas que din tamén Lara Rita nos podcast, que eu ainda non cheguei aí. Metro Exodus, que deste falamos creo que no podcast de ratas, pois efectivamente tamén un xogo de primeira persoa, distópico, estética de shooter, pero igual non ten tanto shooter, é un pouco máis incluso ambientación e demais que ser un xogo puramente de acción, non é tan acción como Doom Eternal, pero moi recomendable por iso, pola ambientación distópica e tamén claustrofóbica, moito túnel, moito metro. Temos o The Quarry, o outro xogo dos creadores de Dark Pictures, neste caso, pois independiente desa serie, pero que ten moitas das sinais de identidade, que son, pois é unha especie de película interactiva, neste caso, pois nun campamento de verán, donde 8 adolescentes pois terán que intentar sobrevivir a vai saber ti que perigos. Temos tamén un xogo de loita, o Skullgirls Second Encore, neste caso, pois tamén non é un dos grandes nomes dos xogos de loita, non é un Street Fighter, non é un Tekken, non é un Mortal Kombat, pero sí que dentro dun desenvolvemento pequeno é un xogo que pois está ben acollido pola comunidade deste tipo de xogos, dos xogos de loita. Como estamos en Recuncho Gamer, non podíamos faltar a cita de meter cousas de Sonic, entón temos 2 xogos de Sonic, un pouco un de cal e outro de area. Cal é o bo? Non sei. Cal é o bo? De cal é area? Non o sei. Distos, o bo é Sonic Generations, que foi o xogo que celebrou o 20 aniversario do Ourizo Azul de Sega, no que temos un repaso con gráficos en 3 dimensións de varios puntos álxidos da saga ata ese punto. E logo temos o Sonic 4 episodio 1. Non foi un xogo bo, pero mirade, xa se por telo, ainda que sexa un pouco polo meme, polas risas, pois metémoslo, xa está. E por último, 2 xogos pequeniños pero moi disfrutables. O primeiro, o Trek to Yomi, que é un xogo pois que é casi como xogar propiamente a Kurosawa, con combates en perspectiva lateral, cunha estética marcada en branco e negro, e que temos un vídeo no Recuncho, así que podes buscar aí Recuncho Gamer Trek to Yomi e aí tedes máis información, porque temos aí unha crítica para comentar máis detalles. E último desta tanda, Windjammers 2, un pouco unha especie de, non é brilé, unha especie de Pong, pero con personaxes humanas. A verdade é que é un xogo moi arcade, de partidas bastante curtas, pero estos deportes moi arcade, é moi tan parvo que ten a súa cousiña, o sea, mecánicamente bastante interesante. Entón, para piques online ou con amizades que levemos para xogar con nós, é un xogo bastante recomendable. Está feito por un dos estudios que traballo tamén no Streets of Rage 4, que somos moi fans. Así que neste caso o acabado tamén moi interesante, como refrescan este clásico que era tamén viña dunha recreativa, o viña unha recreativa de comezos dos 90. E se chegamos a 1100, en plan xa DLC, chegamos aquí, pois temos o Resident Evil 4 Remake, que se leváis aquí no Recuncho este último ano, pois xa sabedes que falamos moito e que nos gustou bastante. Así que neste caso, pois tamén teríamos, chegamos a 1100, oxalá, este Resident Evil 4 Remake para unha das persoas que participedes. Neste caso, o Resident Evil 4 Remake sea para a plataforma que queirades. Se queredes Play 4, Play 4, Play 5, Play 5, Xbox Series, PC o que queirades. No resto de xogos que acabamos de comentar son todos en versión de Steam europeo. Así que tamén hai que ter en conta a compatibilidade, sobre todo cos Mac, que creo que está bastante perralleira. De todas formas, animamos a que participedes e se alguén de Mac di que non pode, buscamos algunha alternativa, porque tamén teríamos algún xogo que de Mac que se podría ver. Para participar, simplemente a xente do YouTube tedes que comentar aquí cal destes xogos vos chama máis atención para xogar, e se ofrecedes con maior gracia mellor, porque tamén escolleremos os comentarios máis graciosos, creativos, orixinais. Para máis dúbidas, tedes aquí na descripción deste vídeo as bases do concurso.
E lembrade que tamén en Twitter e en Instagram pois tedes aí unha publicación arriba todos enredados no noso perfil, por se vos é máis cómodo participar por aí ou queredes animar a máis xente a que participe por aí. Pero xa sabedes que o objetivo para que haxa máis xogos é darlle aquí o botón de suscribir. E que tedes ato 5 de xaneiro a eso das 4 da tarde, que aí pecharemos liñas. Non hai liñas, pero xa me entendedes. E unha vez que as liñas pechadas tardaremos ata o lunes seguinte, 8 de xaneiro, donde anunciaremos nun directo no Twitch cales son os resultados. Oxalá teñamos que dar 25 xogos, así vos lo digo tamén, porque nos axúdanos tamén a seguir crecendo. E se chegachedes aquí a primeira vez que andas por aquí e vos interesa o resto que vedes, ademais de por estos xogos vos apetece axudarnos a seguir facendo máis contido, tenemos un Patreon, patreon.com/recunchogamer, onde tamén podes participar votando os contidos sobre videoxogos que falemos ou distintas temáticas, así que pasaderos por ali se non o coñecedes. Así que graciñas por estar este 2023. Agardamos que o 2024 empecemos con moita forza. E quédanos un último vídeo antes de rematar o ano, que será visitando o Movie, o Museo do Videoxogo, onde veremos as outras consolas de 32 e 64 bit que saíron aí canda Saturn, PlayStation e Nintendo 64 que non funcionaron tan alá. Será un vídeo que teredes o día de Noite Bella a iso da 1 do mediodía. Nada máis, bicos apertas, moita sorte. Saúdos de Gordillo e coidadevos.